Non podía estar mellor acompañada e mellor pistoletazo de salida para esta gala que vamos a ter este xoves 16 aquí no Teatro Colón. Moita emoción porque estábamos un pouco arriscando aquí con esta Belentajes desde estos maravillosos escenarios que temos e algo que non é habitual. Entonces, bueno, era un pouco arriscar e a verdad que creo que é unha maravilla. A cultura e o arte pues, teñen que expresarse e abrirse e probar novos formatos e creo que foi maravilloso. De aquí medramos, seguimos consolidando os premios. Son uns premios, además, algúns deles internacionales que son coñecidos fora de Galicia, que teñen casi máis personas que son de fora, de internacionales. Eu creo que algo para celebrar este tipo de acontecimentos que pasen porque, bueno, nos pon moitos escenarios importantes dentro dos circuitos. Entonces, bueno, creo que é importantísimo que estos premios sigan consolidándose e apostando por eles como Diputación da Coruña. Poñemos en valor a todas as persoas que foron os referentes e a maiores, pues, estamos dando a coñecer artistas ás veces emerxentes e outras veces tamén artistas moi consolidados. Xa vos digo que vai haber moitas sorpresas, sí, que estades convidados e que vai a ser unha gala. O ano pasado disfrutamos moito, pero este ano vamos a superarnos.